Ola, señores, moi boas tardes. Panorama de Galicia dedica hoxe unha ampla reportaxe á figura do pintor Manuel Colmeiro. A partir de hoxe e durante un mes, unha exposición antolóxica sobre o pintor Manuel Colmeiro, organizada polo Concello de Vigo e por Caixa Vigo, trae o primeiro plano da nosa vida cultural a unha das persoaxes próxima a ser centenaria máis significativas da pintura galega. Con Manuel Colmeiro, pintor, poeta e labrego, en a súa casa de Margaride, en Silleda, mantivemos unha longa conversa que xa pasamos a ofrecerlles, en a que compartimos con él a dobre emoción que suscita a súa vida, maila que destaca a súa obra, colgada dende hoxe, como xa deseamos, na Casa das Artes e no Centro Cultural de Caixa Vigo da Cidade Olívica. Hoxe é 27 de febreiro e isto é Panorama de Galicia. Comezamos. Entonces digo yo a la galería que se portó bien, pero estos vinieron de España, me dice. Dice, eche que esto no queda así, que esto se va a descubrir todo, fulano. Hay poco más de un año, Isaac Díaz Pardo faló unos de importancia de una entrevista con pintor Manuel Colmeiro, ya no por la suya longevidad, sino por ser uno de los pintores más significativos en la renovación de arte galega de este século y como miembro de una generación a los años 20 que soubo recoger o espíritu del Grupo NOS y del Seminario de Estudios Galegos. Yo tengo la testimonia de Rafael Dieste, que posiblemente fue el primero que estudió y teorizó sobre el movimiento renovador de arte galega. Él dijo que Manuel Colmeiro, con Souto y con Maside, fue el primero que verdaderamente entendió un arte galego vencellado a tierra. Escribió mucho sobre él. Y el mismo Maside, ten dito, lo saludó cuando conoció a su obra, cuando empezó a conocer las primeras cosas, dijo, e Galicia, tengo un gran pintor, tengo un gran plástico. Mesmo Luis Seoane también ten escrito moito sobre Colmeiro, destacando o valor da súa pintura. Fecundo no seu labor artístico iniciado hai máis de 70 anos, Colmeiro naceu no ano 1901, a súa obra, exposta agora nesta antolóxica de Caixa Vigo, é só parcialmente coñecida tanto en Galicia como en España por ter traballado gran parte da súa vida en Buenos Aires e despois en París, aínda que con frecuentes estadías en Vigo, en estas altas terras de Silleda, nesta casa de Margaride, solar dos seus ancestros, onde pasa os braos coa súa esposa, dona Emilia, lugar onde agora estamos e onde mantivemos esta conversa da que Isaac Díaz Pardo foi o verdadeiro muñidor. Non está sempre latindo en cada obra súa este Margaride, esta... No, Margaride, Galicia. Esta paisaxe que ten. Eu marchaba andando cunha caixa así, un caballete, como podía andar moi ben. Todo iba longe a tomar notas sobre Galicia. Vostede presumeu moitas veces que veu para aquí, para Margaride, para coller o arado e labrar por aí as terras. E non lle deixaba porque decía, deixa o que faz os regos mal. Non, algo sí, pero non tanto. E iso que lle falaba as vacas, entendían, ten me dito vostede. As vacas sí, me entendían. Cando tuvemos aquí dous animales, me entendían que non había que tocarlle. Co tocarlle non tiraban, pero se lle falaban, alas se desfacían, aí abaixo, me acordo unha vez, se enterrou un carro. Deixemos eso. Deixo recordar. E os veciños dai arriba tiñan dous bois novos, claro, non eran ainda ben completos, e non lle daban sacado o carro os veciños dele.
e dixen, non daqui, son da casa da rica da aldea. E dixen, bueno, home, carro enterrado, aí que fai o carro aí enterrado. Dixen, deixa que as miñas vacas, a ver, se sacan o carro. Que van sacar as tuas vacas, home? Os nosos bois, que son, eran novos, naturales, se foran completos, xa sacaban. Dixen, deixame probar. Vou, poñome do lado da lá do camiño, e tiña unha era cachorra, outra gallarda. Puse na salí, cada unha tiña que ir do seu sitio. Non había que poñelas cambiadas, sempre no mismo. Dixen, ala, a ver, ala para diante, a ver, sacad isto daqui. Se desfacían e sacan o carro. O veciño de arriba quedou asombrado, dixo, pero quedando testigo, dixo, non se lle pode tocar, que se lle toco coa vara, non se move. Dixo, pero os animales, tendes que ter en conta que os animales teñen moitas probas do conocemento que teñen, que non somos un animal perfeccionado. Se no, home, por fin reconoceu no papa ahora, que xa era hora. Isto está descontado que o somos. Se eu teño, home, teño tido un can aquí, que era tremendo a inteligencia que tiña. Solo cos ollos nos entendíamos. A vaca é unha figura constante, moitas veces en moitos dos seus cadros, non? Home, porque aquí en Galicia era o que se usaba. Non era como na parte esa dos Urales, a caída dos Urales, onde empeza a fronteira rusa. Eso é o mundo dunha civilización que nós non chegamos a ela. Esos non tiñan vacas, solo tiñan cabalos. Todo o que eu, todo o que fale é perder o tempo, porque todo está reflejado na pintura. Unha pintura que, con diversos acentos, é resultado dunha intensa poesía de formas planas entreverada dunha vibración da luz que Colmeiro ollou por primeira vez nesta paisaxe labrega e montesía antes de partir, sendo aínda rapaz endrino, para reunirse cos seus pais emigrados en Buenos Aires. Nesta paisaxe, don Manuel, foi donde naceu a súa vocación pola pintura, porque hai que decir que toda a súa vida estivo dedicada á pintura, non estuvo outra cosa. Non, eu, cando tiña 13, 14 anos, estaba en Buenos Aires, que foron meus pais para lá. Entonces, di meu pai, oye, sabes que viñeron aquí dous profesores de dibuixo da universidade, da Escola de Bellas Artes, e ti deixaches os borros aquí que nos levaches, porque eles viñan e marchaches e quedaron, e dixeron, quen fai isto? Meu filho, dixo, pero seu filho fai isto? Sí, pero seu filho non sabe o que fai. Que quer estudiar seu filho? Quer estudiar filosofía e letras para contar a cousa de Galicia? Pero xa está contando nos borros estos. E dixen, pero como lle van decir isto, que son os borros? Que usted ve que eu fago porque me gusta facelos, pero isto son borros e todo. Que debes de estudiar bellas artes que ti non te das conta das condicións que tens. E dixen, e meu pai insisteu sempre que foi moi ben comigo, nos levamos pai e filho, e a nai igual, admirables. Dixo, eu aconsello-te que vas á Escola de Bellas Artes, que hai que dar examen para entrar, entón tens que facer os dibuixos que te ponen a ver se te aceptan. Efectivamente, fixen os dibuixos, aceptaronme, e os dous anos de estar ali, que eran seis anos de estudio de Bellas Artes na Argentina. E os seis dixen eu, pero aquí estou perdendo tempo. Os dous anos, digo, pero que fai esta xente?
esto, digo, pero usted perdelo a tempo, digo isto non é enseñanza, isto, pois se dixen, e dimo ao profesor, pois é así, como se a Escola de Bellas Artes ten que ser así, cumplindo un ano ou outro. Entón, xunteime con outros dous ou tres, e dixen, salimos da Escola de Bellas Artes, vamos estudiar solos. A partir destas primeiras experiencias autodidactas adquiridas na Argentina, no ano 1926, Colmeiro voltou en solitario a Galicia para vencellarse ao pouco tempo ao grupo de artistas pensionados polo mecenado da Diputación de Pontevedra. Nesa cousa da Diputación había que presentar seis ou sete cuadros cada un para ver a beca que te daba. E o presidente da Diputación, La Sota, que era un home, gran persona, que eu non tiña trato con él, non? Pero que me deu unha pensión, dixome, usted ten que ir saludar a don Carlos Sobrino, e é que non conozco. Ten que ir que saludar a don Carlos Sobrino e a un pintor gallego que estaba de vacacións ali que puxeron no tribunal. Porque no tribunal, o primeiro día, non se dou resuelta. Usted solo lle querían dar media beca. E dixen, e Castelao que decía, Castelao tamén, que a usted con media beca chegaba lle ben. Non auténtico, non é broma. Se te conto de Castelao cando me fun a París, non é cousa de contarlo. Entonces, Castelao ten o seu mérito no que fai el, pero iso non ten que ver coa pintura, Castelao non soupo que era a pintura. Entonces, cando me fun a París, que eu me levaba sempre ben con el en Buenos Aires, desde as 6 da tarde hasta as 2 da mañá e non me deixaba, dixen eu, mira Castelao, deixa, seguiremos falando, que mañán teño que levar os cuadros á aduana que van para París. Con esa beca que fixo, onde foi usted con esa beca? Con esa beca, fun a Madrid, estudiar no Prado. Non copiar, que é unha pintura, nunca, para estudiar a pintura non é cousa de copiar. Pero fixo estudiar os estudios, non? Non, a estudiar todo o que puden. Isto, e ali cheguei a empezar a comprender o que é a pintura, é moi difícil, requiere varios anos. Nesta época fai Colmeiro as súas primeiras exposicións das que unha das feitas no Faro de Vigo é das que o pintor garda especial lembranza polos eloxios que da súa obra fixera don Ramón María del Valle Inclán. Estuvo dúas horas e pico explicando cuadro por cuadro o Valle Inclán, isto, a cultura de Valle Inclán era vina, non, pero iso conocino ben. E a delicadeza, que do modo que sei que me elogiaba, estando eu ali con él, non había nada, non che facía nada. Tanto coñeceu, Colmeiro, que vostede participou nas tertulias que él tiña en Santiago. Home, moito, xa lle digo. E entónces él, que fora non estando eu, como ten dito, ten te elogiado, estás ti, nada, non te elogia nada. Como home comprometido cos ideais do galeguismo, do que poden ser unha boa testemunha estas ilustracións para o poema Cunetas, de Luís Pimentel, insertas neste libro Nado na clandestinidade, a Guerra Civil do 36 obrigou a Colmeiro a fuxir novamente para a Argentina. Se tuvo que fuxir foi por algo, non, don Manuel? Non, fuxín porque viñeron decirme ten usted que adherirse a cousa do movimento franquista. Dixen eu, mire, eu nunca atuei en política. Non ten que ver, senón vai ir moi mal, senón se axusta. Entón dixeronme, amigos dixeronme, márchate daqui que senón corres peligro. Entón marchei daqui. A súa estancia en Buenos Aires, ata 1948, ano en que se instala en París, vai ser de total actividade pictórica, expoñendo con grande éxito da crítica nas principais salas das capitais,
da Argentina e do Uruguai. A partir de 1949, Colmeiro toma estudio na capital de Francia, onde pasa a formar parte dos españoles da Escola de París, entre os que se contan Joan Miró, Picasso, Bores, Óscar Domínguez e Viñes, entre outros, ata que en 1986 Colmeiro regresa definitivamente a Galicia, non sen antes ser tentado para se quedar en Francia como docente. Ai, París, mira ti, está ben, home. Eso é París. Que no, foi esa escola de París? No, eso era que nos víamos a veces, non é que tuéramos unha cousa especial. Cada un facía a súa obra, pero nos veíamos, nos conocíamos. Xa lle contei unha vez, eu vivía tiño meu estudio en Montparnasse, que había varios pintores. Por certo, don Manuel, a vostede ofreceronlle quedarse en Francia, home, claro, como docente, non? Cando me vin, dixéronme, pero non se marche de París. Presidente de artistas franceses que gustaba nesa asociación que tiñamos formada. Dice, non se marche de Francia, usted aquí ten a vida asegurada. Isto se quere, tense que facer cidadano francés, dá leccións na Academia de Bellas Artes e ten un sueldo que lle permite vivir ben. Non se marche de Francia, quédese en Francia. Dixen, pero eu amo a miña terra, quero morrer nela. Bueno, eso é comprensible, entonces fixeron unha broma moi graciosa que me dice, pero mire, aquí tengo enterro pago. Enterrámolo no cementerio de Montparnasse, que era moi cerca do barrio onde vivía, que hai varios pintores ali. Non podemos facer máis, quedes en París, non se marche. Dixen, eu amo a miña terra. Dice, pero usted vai todos os braus. Tres ou cuatro meses no brau, saca apuntes da súa terra e notas que sigue pintándose aquí. Eu, sí. Dice, pois sigue facendo eso mismo, mentras pode facelo, fago. Pero quedes en París. Dixen, eu moi agradecido de Francia, moi agradecido. Pero eu quero morrer na miña terra. Manuel, aquí, e moitas veces aquí me acordo en... deso e dixen, é curioso que reconozcan que en Francia aún así, e na miña terra a veces. Desde a capital francesa, Colmeiro viaxa a distintos países de Europa e como pintor sempre ca teima de aprender das técnicas dos grandes mestres para logo poñerlles el o seu propio acento. Eu fun a Venecia para estudiar ao Tiziano, que me interesaba como pintor. E ven como Tiziano, que viveu 101 anos, creo, Tiziano. Ahora que xa estes últimos anos non sei se traballaba. Como Tiziano, hasta 60 anos, non se dá ben conta do que é a pintura. Conoce seu oficio a iso, pero non. Os 60, 65 empezo Tiziano a saber o que é a pintura. Pero tuvo que hacer todos esos ejercicios, entonces sí. Aí aparece o Tiziano, que hai que verlo, non? Non ten nada de alardes, nada, non hai alarde, non hai nada. Pero entonces se ve e dice, home, a ti sí que sou peche lo que é a pintura, e entonces esa pintura extraordinaria, pero sin alarde ningún. Vostede, además de Italia, tamén fixe unha fuxida a Ámsterdam, non? Home, a Ámsterdam moito. Que iba buscando? Rembrandt. Cando fai a ronda de noite, din os pintores que lle encargaran, esta obra fora encargada oficialmente, e fai, no? E donde Rembrandt ten unha superación, que aún despois é maior. E ven e din, Rembrandt arruinou, este non é un bo pintor. Os amigos pintores saludaban a Dios, e Rembrandt quedou, morre a muller e queda que non ten con que comer.
é unha familia holandesa que estuvo na casa deles. Entonces vai e recollo. Recollo por atención a boa persona que era Rembrandt e iso, e recollo que morreu nesa casa. Entonces él pinta cuadros, xa non lle encargan oficialmente nada máis, porque os mesmos pintores allí, que adiós a Rembrandt, cando topaban na rúa, e adiós, dice, está ruinoso, sabes? Era ao revés, e cando subeu máis. Pero os outros pintores non sabían velo tampouco. E entonces esa familia holandesa, morre a muller, veo desamparado, e collo na súa casa, que era moi boa xente, acollo, dalle de vivir na súa casa, que teña vida e toda, e el pinta incluso xente retratos da familia deso, que non son alarde de nada, non hai ningún alarde, non quero dicir, de pintores que aquí falan moito deles. Isto, con moito alarde, é nada, non hai nada. Pero chegar a eso, eso é a pintura de veras. E entonces Rembrandt, claro, morreu na casa desa familia, así. Eso porque aí, sí, isto xa o tiño contado. Dice, pouca xente sabe o que é a pintura de veras, a pintura, porque requiere esforzos moi grandes para xa. Ao meu estudiei anos e anos, dixe, eu quero saber o que é a pintura, non? Dixe, como non é copiando a Velázquez, Velázquez mesmo ten concesións que fai a familia real e todo eso son concesións. Hai concesións, é un gran pintor, non fai que non sepa, pero cando el pinta de xente pobre que el pinta, aí se ve o Velázquez. Entón, aí fai a pintura. Isto, outros, Goya, en cambio, sí, como era máis violento, xa case dun principio. Goya extraordinario, non? Na actualidade, xa con case que 98 anos que cumplirá no próximo agosto, Colmeiro comparte coa súa muller, dona Emilia, o seu tempo de vivir entre Vigo e Margaride, entrañado neste anaco da súa terra matricial, onde é inevitable a evocación daquela proclama que Maside fixera no 1934 diante dunha das súas primeiras exposicións. Ata Colmeiro, pódese opinar como se queira. Dende Colmeiro xa se pode afirmar sen medo que Galicia ten un pintor. Pois ben, isto foi todo pola nosa parte. Gracias pola súa atención e que teñan unha feliz fin de semana.